unha forma cómoda de poder establecer os grupos xa de maneira inicial no momento da matriculación, editando a configuración do noso curso e logo tamén editando os métodos de matriculación. Como facemos isto? Primeiro, lle damos ao botón que normalmente está en desactivar a activar edición. Vemos que poderíamos engadir recursos ou tarefas que logo nos encomendaríamos aos grupos que xa creamos previamente. Podemos desactivar a edición. Agora o que queremos facer neste caso é editar a configuración do curso. Editar configuración e, como vedes, en grupos teño a opción, porque xa creei os grupos, de grupos separados, quere dicir que vai establecer unha diferenciación entre cada un dos grupos, os matriculados en segundo A, os matriculados en segundo C, en segundo D, ou no grupo de reforzo, ou no grupo de ACIS, etc. E grupos visibles, que permite que o resto de alumnado vexa os demais grupos. Por lo tanto, grupos separados, forzar o modo grupo, e poderíamos incluso establecer algún agrupamento predeterminado. Neste caso deixamos en ningún. Lle damos a guardar modificacións e a continuación tamén iríamos a usuarios, métodos de matriculación e automatriculación. En automatriculación creamos unha chave 1, 2, 3, 4, ABC, curso, que vos queirades, e despois nos dá a opción de utilizar chaves de matriculación de grupo. Leemos o que nos di. Ademais de restringir o acceso ao grupo solamente para aqueles que coñezan a chave, utilizar unha chave de matriculación de grupo significa que os usuarios se engadirán automáticamente ao grupo cando se matriculen no curso. Quer decir que no momento que entren eles mesmos co proceso de automatriculación no curso da aula virtual que creamos, irán directamente ao grupo aos que nos os destinamos previamente. Pois, por exemplo, a segundo C, a terceiro A, ou ao grupo de ACIS ou de reforzo. Debe especificar unha chave de matriculación no curso na configuración de automatriculación, que está aquí, así como as chaves de matriculación de grupo na configuración de grupos. Ben, esta última parte, as chaves de matriculación de grupo na configuración de grupos, a vamos a ver a continuación. Iríamos a grupos, como non o fixemos previamente, que o podíamos facer, picamos sobre un grupo concreto e lle damos a editar. E aquí, como vedes, teño a posibilidade de establecer unha chave de matriculación. Unha chave de matriculación permite que o acceso ao curso estea limitado só a aquelas persoas que coñecen a chave. Quere decir que se eu quero destinar a terceiro C só aos alumnos de terceiro C, lle daría unha clave específica que teria que poñer no grupo, no nome do grupo. Por lo tanto, eses alumnos, no seu proceso de automatriculación, terían que usar esas opcións de matrícula para poder estar, neste caso, ubicados dende o primeiro momento, neste caso, nos seus respectivos grupos, dentro do que sería o meu curso da aula virtual. Por exemplo, primeiro de ESO, biología, poderíamos establecer os diferentes grupos e que directamente ao automatricularse eles xa foran enviados a eses grupos. Guardaríamos modificacións e voltaríamos, neste caso, ao panel principal da nosa aula.